Bo día a todos. Como vedes, son un optimista e xa estou preparando a viaxe de Crisis Boat Crisis, unha viaxe en moto ao longo de 4 países: Portugal, Italia, Grecia e España. Para que? Para mostrar-vos unha mirada diferente sobre a situación na que estamos. Xente e colectivos que están a desarrollar iniciativas transformadoras, innovadoras, que teñen que ver co pro común, colaborativas, abertas, pero para facer isto preciso da vosa axuda na difusión deste proxecto e nas aportacións económicas. Sin isto non é posible chegar a facer a viaxe. Animádevos, podedes facer aportacións desde 10 hasta 1000 euros. Calquera aportación é importante para nós. Calquera aportación danos impulso para chegar ao fin do traxecto. Só con 12 euros podemos encher un depósito de gasolina. Con un depósito de gasolina podemos facer 200 km e con eso podemos visitar a esas persoas e colectivos que están a desenrolar esas iniciativas tan optimistas. Pois nada, anímovos a darnos apoio, anímovos a participar desta viaxe polo optimismo. Conto con vos. Até pronto, vémonos no camiño. Chao.